Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, impulsada polo Concello de Quiroga, levou a cabo traballos arqueolóxicos de reparación e acondicionamento do acceso á boca de entrada do túnel romano de Montefurado, cun orzamento de preto de 17.000 euros. Os traballos serviron para mellorar a accesibilidade, a seguridade e mesmo a visibilidade desde o miradoiro, na marxe dereita do río Sil. Realizouse a limpeza e roza do sendeiro, colocáronse pezas de madeira para xuxeitar os recheos e regular a superficie do chan. Reparouse a varanda de madeira e colocáronse 2 cartéis indicativos para sinalar o acceso ao túnel. Na zona do miradoiro da boca de entrada tamén se limpou a zona, repúxose a varanda que faltaba e recolocouse, aproximando á beira do cantil para así obter unha mellor perspectiva do túnel. Acondicionouse a mesa interpretativa e actualizouse o panel informativo. Non hai que esquecer que o túnel de Montefurado é un sitio natural e arqueolóxico, cun notable valor paisaxístico e xeolóxico, amparado pola Declaración de Ben de Interese Cultural da Paisaxe da Ribeira Sacra, e peza fundamental do Xeoparque Mundial da UNESCO Montañas do Courel. Polo que todos estes traballos realizáronse baixo a supervisión do arqueólogo Luís López, contando tamén co control arqueolóxico dos técnicos de patrimonio da Xunta de Galicia. Construído a inicios do século II despois de Cristo, durante o mandato de Trajano, é un dos grandes logros da enxeñería romana, o túnel artificial de maior tamaño dos abertos na Península Ibérica. É un dos poucos realizados polos romanos en todo o territorio que chegaron a ocupar. Para materializar este gran proxecto, que tiña por finalidade recoller o ouro que arrastraba o río Sil, perforouse o macizo rochoso cun oco o bastante grande para que collera o caudal do río. As dimensións do túnel, unha lonxitude de 120 metros, hoxe reducido a 52 tras un derrube ocorrido no ano 1934. A súa anchura media de 20 metros, ao igual que a súa altura, con máis de 12 metros baixo as augas, dan unha idea do colosal esforzo realizado. Probablemente foi cavado usando a técnica do lume, consistente en quentar a pedra ata que acadara temperaturas moi altas, para despois arrefriala con auga. Deste xeito, a brusquidade do cambio de temperatura facilitaría que as rochas se puidesen romper ou ser golpeadas con ferramentas metálicas. Especúlase coa hipótese dun sistema composto por unha presa e unha ou varias canles que permitirían desecar o interior do túnel, escavado en forma de V, onde quedarían depositados todos os sedimentos arrastrados polo río, aproveitando, ao mesmo tempo, o oco como balsa de decantación. En ocasións, o túnel taparíase coa intención de que o río volvese momentaneamente ao seu leito natural, para aproveitar así as areas depositadas no fondo.